Aquela competición ligueira do ano 1966, que celebraría a súa última xornada na mesma fin de semana que a Inglaterra de Bobby Charlton gañaba o Mundial celebrado nas Illas Británicas, chegaría ao seu fin co Penouqueira e o Catuxa empatados a 41 puntos no máis alto da táboa clasificatoria, máis, iso sí, con 2 partidos que foran aprazados unhas semanas antes pendentes da súa disputa. O Penouqueira Meicende, que, cun empate a un gol no marcador, fora suspendido no minuto 35 tras unha liorta na que o árbitro que expulsara a 3 xogadores dos da Refinería, e o Catuxa Peñarol, que non se podera xogar por incomparecencia do colexiado. O noso rival era o Penouqueira. O Atlético nada, o Atlético daquela non tiña equipo ningún. Eu non sei se aquí creo que lle matamos 4-0, despois no campo dos Cabalos tamén 4 ou 5-0. O Atlético daquela non tiña nada. Foi progresando despois que é o único equipo que hai federado, o Atlético. Pero cando nós xogamos, o Atlético non tiña... O noso rival era o Penouqueira. Era unha lucha constante e vivíamos pendiente domingo a domingo, que é cando se xogaba o partido, a ver se pinchaba o equipo contrario, tipo o Madrid-Barcelona, e con temor de uns e outros. Aquí no campo do Catuxa éramos moi fuertes, porque tiñamos o campo moi estudiado, entonces mandábamos pelotas largas e tiñamos delanteros hábiles, rematadores, e unha media moi fuerte, moi corpulenta, no cual se sentaba no medio do campo e veña, e veña, e veña, e veña, e o Catuxa era difícil que perdera neste campo. Era moi difícil. O segundo ano, cando fichou de porteiro, o final Chucho, e esteve para aquí tamén para o Catuxa. A liga empezara no mes de noviembro ou diciembre. Hasta me parece que quedou, o Penouqueira creo que quedou con un punto solo por riba de nós. Acordo-me deso do Penouqueira, que ainda xogaba o José Ramón, Chapita, o Miaxo, Julito, e tiveron no campo ali en Fornos, que é onde está agora máis ou menos a Fripesca ou por ali era. E xogamos ali, sí, tamén. Curiosamente, esos 2 encontros tiñan que decidir o campeón do torneo. O Catuxa, se quería levar o título para as súas vitrinas, estaba obrigado a gañar o seu partido e agardar unha milagre no campo do balneario, xa que o Sporting Meicende, que tería que xogar os 55 minutos que faltaban con só 8 futbolistas, non o tiña moi doado para botarles unha man. Como era de agardar, esa axuda divina non se produciría, xa que o Penouqueira, con moitos máis apuros os previstos, sería quen de gañar finalmente aquel partido por 2-1 e, por riba, o Catuxa Peñarol remataría cun sorprendente 0-2 a favor dos de Lañas. Competíamos moi ben, había tensión, rivalidade. Aquí o Catuxa tiña moita rivalidade como non iba a ser de outra forma, co Penouqueira. Co Atlético menos, porque o Atlético non tiña tanto equipo, tanta potencia, pero o Penouqueira sí que tiña equipo. Era unha afición terrible. Cando íamos a xogar a campos, cando onde había máis tensión, máis lucha, que era entre máis rivalidade, así, entre que era o Penouqueira, a Penouqueira aquí non, pero a Callón, que tamén había moita rivalidade, aí sí que íbamos dos ónibus. O sea que aí era o momento para que se querían atracar nas casas, quedaban vacías. Eso sí que era verdade. E o que nos transportaba era a empresa O Rápido de Anzobre. Non tiña moito aquí para Corma, cando xogaba en Chucho, que xa non xa que fora xogar un ano solo. Aquí nada máis, xa non xogaran, xa me tirara do fútbol. Xogara pouco. Chuco tamén xogaba, pero eu acordo-me máis cando xogaba Rolo, cando xogaba Raúl, cando xogaba Emilio, o de Portajo, que xogaban 3 do Portajo, o porteiro, a máis o chaman Pelé, e despois aquí xogaba Sandy, xogaba Benbaré, de Lobreda, aquí xogaban 2, xogaba Collazo, de Callón, Machela, xogaban, tiñan un equipazo, Raúl, e Miraso, que vivía en Lobreda, agora está en Paiosaco, tiña un equipazo moi bo, e o Corme de todo eso. Un gran xogador que tovemos, que o visitastes, que é Lolo, Manuel Maceiras, Cedeira Maceiras, era central. E me acordo no campo do Paiosaco,
na Porta Santa, o Pallosaco tiña un equipazo, pero tiña un equipazo. E nosotros íbamos tamén, tiñamos moi bon equipo, enfrentámonos ao ganar ali era case imposible, case era imposible. Me acordo que o Pallosaco metiu 4 goles, e o Catuxa empatamos a 4. Eses 4 goles foron marcados por Lolo. Era un central con moita forza, un bon toque de pelota e boa colocación. Eso era